Xa estamos dentro. Sí. Xa comeza a entrar xente? Sí. Vale, pues vamos a esperar 2 minutinhos antes que eu repaso e arrancamos. Estamos. Como vamos, xente? Xa temos 10. Bueno, boas tardes. Benvidos un día máis. Estábamos facendo aquí un poquinho de tempo, así se rodades incorporando e agora nun minutiño mansa hora, vale? Arrancamos motores. Bueno, xa sabedes que hoxe vamos a cociñar unha torta de castañas con chocolate. Perfecto. Está deliciosa, é algo moi rico, potente, eso sí, pero bueno, xa sabedes. E na parte salgada vamos a facer uns chipiróns, unhas luras na súa tinta, vale? Entón xa teño todo preparadiño, como sempre, ou como a maioría das veces vamos a comezar pola sobremesa, así vais elaborando, como ten forno, xa se vai cocendo aí, e non temos problema, vale? Despois dedicámonos ao salgado. Xa teño forno a aquecer, deixando de 170, vou subir un pouquinho a 190, vale? Hoxe non vamos pasar de temperatura, vamos a estar traballando sobre 180 grados. 190 hasta agora, que colla a temperatura, e baixamos a 180. Incluso, se tedes que tedes fornos moi potentes, baixades a 170, non pasa nada, de acordo? Mellor así. Bueno, son as 8, non? Vale, xa temos aí... Xa temos xente, verdad? Aí coa garriña. Vale. Pois vamos ir comezando, que son horas. Entón, o que pasa é que non é moi fiable a cantidad de xente que tes aí o couso, porque non che marca no momento, Luxi. O sea que non... Sabes? Sempre suele haber máis da que tal. O outro día confirmaron a mí. Entón, vamos a arrancar motores. Veña. Como sempre, xa tedes os ingredientes de antemán, entón comezamos. Vamos a poñer ao lume nata. Ollade esta nata. É unha nata non caseira, porque non se pode comercializar, pero sí que é unha nata moi artesana. Entón, esa densidade ven de aí. É nata de orixen animal, de vaca, porque agora a maioría das natas, que son casi todas de orixen vegetal, e vos garantizo que de sanas non teñen nada, porque a maioría delas están feitas con aceite de palma, como vos lo conto. Entón, claro, levan uns porcentaxes de aceite de palma moi elevados para que esas natas, cando traballen con elas, pois aguanten ou altas temperaturas ou aguanten ben montadas. O sea, vale para moitas cousas, pero que valga para que nos aguante ou para que aguante eso, para que aguante altas temperaturas ou para montar, non implica que sexan saudables, Entón, as mellores, as de orixe animal, sen dúbida. Señores, nata e o chocolate, de acordo? Teño por aquí unha culler de pau, perdón, vou utilizar a lingua, que así despois xa aproveito para todo, vale? E deixamos que vaya derretendo e que se mesture. Aí queda. Vale. Despois, por outra banda, vamos a coller as galletas e a manteiga. Vedes que temos aquí un bo puñado de galletas. O que vou facer é
primeiro trituradas. Entón, unha vez trituradas, o que vamos a facer é mesturala coa manteiga e a esencia de vainilla que temos e facemos unha pasta. Esa vai a ser a nosa base da torta. Entón, insisto, eu traballo con isto para acelerar un poquinho máis o proceso. As galletas non hai que telas así, podedelas incluso romper ca mano e mesturar coa manteiga. Eu fago así para que nos dé tempo a todo, ok? Vale, expliquemos agora por qué. Este, no lugar de volverme todo, en un segundinho queda todo machacado. Estas que quedan así grandonas, pero vedes que está todo. Estas que quedan grandonas, como ahora se llevamos a poñer a manteiga e a esencia de vainilla, xa se desfan, de acordo? Axuda. Entón, manteiga para dentro. Así. E a esencia de vainilla. Unhas gotiñas, sen pasarse. Así. Bueno, xa vistes que o boteciño é mini de todo e lle botei nada, todavía queda esencia de vainilla para regalar. Entón, isto guardamos. É que, se tamén vos pasades coa esencia de vainilla, ao final parece que estades comendo un perfume e iso non o queremos, de acordo? Venga, ahora a mesturar. Vai unha pasta. Perfecto. Bueno, vedes no que queda unha pasta, de acordo? Isto se o apretamos agora, vale? Queda máis compacto. Bueno, pois agora vamos a utilizar todo isto para facer a capa da nova torta. Entón, do seguinte xeito. Vamos a ver. Este. Que espeso estou. Vamos, poñemos. Eu utilizo, sabedes, papel sulfurizado para moitas cousas, pero é que así despois para desmoldar é moito mellor. Non me podo esquecer do que teño aquí, vale? E mesturar ben. Por certo, o chocolate ten que ser un chocolate puro, de acordo? Puro, o máis puro posible. Este é dun 78% de pureza. Entón, que che doi agora? Non lle dá nada. Vamos a deixar que o que quero decir é que para que quede rico, vale, que quede sabroso, que non vos quede demasiado doce, porque xa vamos a meterlle castaña, que é potente, sobre todo que a marmelada, temos que andar con cuidado con ela. Señores, isto para dentro. Isto vou non reservar, que me vai valer para outra cousa. E coa man vamos a facer unha cama, vale? A base da torta de hoxe. Aí. Xa vos ensino agora. Estamos, vale? Voy a apagar o aluminio a esto porque xa está fervendo, así non se agarra o forno. Ok, vale, veades? Temos a cama de galleta con manteiga e esencia de vainilla. Entón, poñémonos en orden para continuar. Vale, o que vamos a facer agora é
os ovos para o azúcar. Os 4. 2, 3 e 4. Bueno, si eran 4 ovos. Estaba agora pensando se eran 3 ou 4. 4 ovillos. Vale, mesturamos ben o azúcar. Vale, que nos quede ben mesturadillo. Entón, por aquí temos dúas cousas. Unha que era a pasta de castañas, que isto podételo facer vos cocendo castaña, triturando, sen máis, non incorporar nada máis, pasta de castaña. E despois, pola outra banda, temos a marmelada, de acordo? Esta xa que é gramada. Entón, vamos a mesturar. Por certo, quedalle moi rico se tedes unhas castañas así enteiras, que as poñades tamén mesturadas coa galleta, ca base. De acordo? Vai despois, cando topades eses tropezos, queda moi sabroso. Eu despois vou a meter todo na máquina e vou mesturar todo ben, para que quede ben ligado. De acordo? Que non queden tropezos. De feito, xa casi que vou incorporar agora e adiantamos traballo. Vale, só temos que ir facendo isto para que se dilúa ben a pasta de castañas, pero vou meter na máquina e excusamos estaría a voltas. Aproveitamos o vaso, que non ten problema ningún, porque estaba da galleta. De acordo? Entón, por outra banda temos aquí a marmelada, que é moi similar á pasta de castañas. A única diferencia que ten é que ten máis cantidades de azúcar. De acordo? Está cocida. Bueno, agora teño as mans. Aí está. Algo decidas, entón non me deixa. Vale, entón vamos con elo. Con unha culler. Este tarro de 250 temos que utilizar 200 gramos. Entón, vamos a deixar a última parte. Aí. Outra vez. Un chisco máis. E fora. A tapiña por aquí. E isto xa non xoga, señores. Vamos a ligalo ben. Vale, isto tamén o podedes facer con unha trituradora, un batedor, o que queirades, tiñades manual. Vale, o punto galego, aparte desa castaña maravillosa, que sabedes que é moi nosa, é unha gotiña de licor de café. Unha gotiña. Aí estamos. Hai un dito galego que non sei se vos os que estades fora os coñecedes, que di que o licor café é un invento galego pensado para exterminar o resto da península. E vos explico por qué. Bueno, vos explico por qué non. Moitos, o que xa o bebestes, xa sabedes as consecuencias que trae. Entón, nese punto coñero, pois diz así, que dice, invento galego para exterminar o resto da península. A cambio das a beber licor café ao resto, ao día seguinte non son personas, Bueno, temos a pastiña esta feita, co licor, vale? E agora vamos a ir incorporando, xa vou incorporando por aquí, o chocolate coa nata. Vamos. Esperar que vou a aproveitar ben o que temos no fondo. Aí. De
Perfecto. Unha voltiña. Podese facer manual, señores? Xa o sabedes. É moi sinxeliño. Ábrete. Vale. Ollade. Vedes a textura que temos? Fabuloso. Eu perdí a lingua. Non a perdí. Así aproveitamos todiño, vale? Perfecto, entón temos a torta lista para cocer. Vaise agora polo menos uns 35 minutiños, entón vamos a ver que rápido nos vai o forniño este. Así. Bueno, vamos a ver que rápido non. A verdade é que vai ir rápido, porque este é unha máquina. 180, de acordo? Que non se nos queime. Facemos o mismo. Entón, unha vez que esteso listo, vamos a coller cacao amargo, cacao en pó amargo, espolvoreamos por riba e a poñerse tibios. Entón xa vedes que é sinxeliña de todo e algo con moito sabor. Vou retirar isto, pasarle unha uña á galleta e nos vamos á seguinte parte. Moi ben, galleta limpa. Que é importante aquí. Tamén todo limpiño. Feito. E alá. Outro recipiente. Vale. Perfecto. Señores, comezamos coas nosas luras en tinta. Comezamos polos allos. Un golpeciño, outro, e pelamos. O mesmo. Feito. E agora, a ver, vou afastar isto un pouquinho, que así é máis sinxelo. Agora, aquí, os que vos guste moito allo, podedelo deixar laminado. Se non vos gusta velo, picádelo. A min gustame, pero eu vou deixar picadinho. Estamos? Aí. Vedes o que fago un corteciño. E no outro sentido. E fora. Moi ben. Arrancamos motores, señores. Comezamos cun bochorriño de aceite de oliva no fondo. Lume. Así. Ben moito. Isto por aquí. E, mentras tanto, a picar cebola. Xela. E co que vamos a xogar para despois estabilizar a salsa vai ser con auga e viño. Veredes por qué. Xa vos irei explicando cando nos toque. Entón, isto xa avisou que chegou a temperatura. Cando pita, dinos, isto xa está. Entón incorporamos os allos, vale? Que se vayan dourando. Vamos coa cebolinha. Vamos a ensinar unha cousa que seguro que moito xa sabedes, pero para os que non saibades, hai un xesto moi feo que estropea rápido os coitelos. Vale? É que cando estamos picando, ben sexa do xeito que estou facendo eu, ou do que vos digades, que o peor que podedes facer para xuntar as cousas é coller o fío e arrastrar, porque o que estamos facendo é romper o fío do coitelo. Entón, se queredes arrastrar o propio coitelo, mirado, dadese que a parte traseira, xuntamos, que isto non ten problema,
e volvemos a traballar. Desa maneira non rompedes o fío, vale? Aí. Xa sabedes, acribillada preguntas que temos hoxe por atrás que nos poden transmitindo cousas. Non temos nada de preguntas hoxe. Últimamente temos a todos avanzados. Moi avanzados. Digo de boa fe, que é bo. A ver, desde onde vos temos a todos hoxe? Así vamos a ubicarnos aos que estades na casa. Ídenos escribindo e que Uxía nos vaya contando desde onde estades vendo os programas. Vale. No queimar o allo é importantísimo que ninguén o queime, porque senón despois amarga. As cebolas do país sempre suelen ser bravas. Vale. Vamos. Cando nos contamos por aí, Uxía, desde onde están? Non nos contestan tampouco. Non nos fan caso. Non sabes o que pasa, que o que che comentaba antes, igual que os espectadores, hai ás veces o Facebook, que é por onde estamos emitindo, non nos conta a verdade no momento, porque non chega toda a información en tempo real. Que nos vienen de Bos Aires. Pois vamos a mandar un saúdo co seu permiso a toda a Argentina. Que nos parece? Dende Caracas tamén. Agora xa comezamos a ver. Pois tamén a todo Venezuela. Estamos trabajando en todas as cuentas. Por lo menos que nos sintades perto. Ou que nos sintamos todos perto, verdade? Ah, sí. Despois, mira que levo viaxado coa Secretaría de Migración, coa Xunta, teño viaxado moito. E nunca me tocou ir a Venezuela, é moi curioso. Nin a Argentina, que? Que tamén nos ven desde México. Dende México está agora. Que bo. Temos de moitas puntas, verdade, galegos? A donde non chegamos mandando recado, certo ou non? Bueno, por recibir de todos unha porta aperta. E agarro que estedes todos ben. Bueno, a cebolinha vamos a incorporar un poquinho máis de aceite. Ainda non puxemos nada de sal, porque se non suda, solta toda a auga e cócenos. Non queremos que nos coza agora. Teño os ollos cheos de aguas, pero non é de tristeza, é porque estas cebolas son bravas, bravas, bravas. Son como nós, como os galegos, somos bravos. Vale, vamos a subir un poquinho. Esa torta vai quedar de lixo. Aí. Así. Bueno, vamos a escorregar. Eu teño as louras troceadas. Vedes? Non fai falta que lle saquedes a pel de todo. Non é necesario. Porque sí que as cabezas quitades os dentes, a boquiña, vale? E deixades as patas, todo xoga. Que estén ben limpas de tripa e nada, vou escurrir.
Perfecto. Vamos a ver. Así. Xa nos queda pouquiño, a cebola xa está a piques, entón vamos a rectificar de sal. A rectificar non, a salgar, que ainda non lle puxemos ningún. Entón, puntiño de sal, agora que expulse toda a auga, non a queremos dentro, pero moi pouco sal. E vos digo que vamos a incorporar en breve a tinta. Vedes? Ven nestes sobrecillos ou en frascos como das castañas. Nos aquí, se precisamos moita cantidade, vamos e utilizamos frascos así máis grandes. Pero se non, en sobreciños así que é máis doado de manexar. Que acontece con isto? Que ten unha parte doce pola tinta, pero ten unha parte moi salgada, moi concentrada ao mar, vale? Co cual, se nós salgamos aquí moito e vamos a incorporar a tinta, non hai Deus que o coma. Alcanzamos, botamos moi pouquinho, despois incorporamos isto, bueno, despois non, cando lle corresponda, e probades. Se lle falta sal, engadides un pouco. E se non, se vos pasastes un pelín, arreglámoslo con auga, sin máis, vale? Deixamos reducir e isto volve a ligar. Veremos. Deixadme que me quede a cebolinha ben tensa. Antes falábamos de que, bueno, falábamos de Brasil, non, falábamos de Venezuela, de Argentina e de México, verdade? De verdade que temos centros galegos en todas as puntas do mundo. Será por centros galegos. Algún máis, algún por aí, desde algún sitio máis? Porque os hai en todas as esquinas. Acentos. Porque somos bravos, verdad? Acabamos moitas veces que entre nós somos bravos como nos movan o marco e amo, a verdade, os galegos. Pero, na hora de verdade, acabamos xuntos todos, sempre. Facemos piña, certo ou non? Vale. Bueno, creo que con esto vamos a continuar, que xa están bonitos. Ao fin e ao cabo, a cebola despois ten que continuar cociñando, vale? Vedes, ten que quedar refogadiña. Sabedes, cando xa cambia o seu aspecto e se pon medio branco, medio transparente. Entón, cambiamos, vale? Cando ela cambie de tono, nos arrancamos coas duras. Moi ben, vamos con elas. Faime moita gracia porque hoxe temos os espectadores. Estamos nas instalacións de Vicente de la Puente, que xa vedes que son maravillosas. E non vedes nada ainda, o que estades vendo é esta cociña. Temos unhas instalacións aquí formidables. E claro, estamos nunha zona de tránsito, aquí no centro de Santiago. Bueno, no centro non. Pero bueno, nunha zona con afluencia. E claro, cando a xente pasa por diante, venos aquí traballando, e que estarán facendo estes loucos. Porque está o xía por atrás manexando a cámara e este louco aquí falando solo, mirando para ir. Entón, mira, hai que parar. Vale. Moi ben. Pois xía, vese perfectamente, non? Sí? Vale. Vedes como os temos, non sei? Vale, pois agora vamos coa tinta. Olliño con isto que mancha e vos deixa as mans, vamos, negras padías. Entón, eu o que suelo facer é que a parte de atrás do coitelo retiro a tinta, de acordo? De tal xeito que nos quede toda esta parte superior libre. E agora cortamos con cuidado. E así veredes que me vou manchar e incorporamos a tinta así.
do calamar. Estou aproveitando o que lle quedaba aí pegadinho, eh? Vale, con ese pouco... Oxe se afeita. Oxe se afeita. A ver se non falo moi alto. Vale, con ese pouquiño e deixamos que ferva e desver a cor que collemos aquí. Vale. Está tremendo. Baixamos o lume. É importante que non se nos queime a tinta da lúa, porque despois sabe a rayos, pero a rayos si se queima. Entón, que é o seguinte paso? Como vamos a cociñalo así un poquinho máis lento, eu vou incorporar uns graus de pimenta, pero non a vou moer. Deixarme retirar aquí. Colles os graus. Vedes? É para dentro. Vale, isto ainda non está, E de lo ver agora. Vamos a combinar. Así, isto no seu sitio. Fabuloso. Aí pimenta. Agora, por aquí. Vale. Entón, agora vamos a facelo ferver, que vaya soltando o exceso de auga. A ver, móvese o mando. Temos que soltar o exceso de auga e incorporamos viño branco. Vale, que vai acontecer agora? Explico-vos. O que vai acontecer agora é que é moi probable que se separe, vale? Que quede fea a salsa, que a tinta da lura quede como moi compacta, moi densa. Entón vamos ir arreglando con viño e con agua que teño nesta xerriña. Vedes, hoxe as receitas non teñen ciencia ninguna, sin embargo teñen moito sabor. Isto despois o acompañades cun arroz en branco ou unhas patacas fervidas, uns cacheliños, vale? Para ser máis nós. E perfecto, non fai falla moito máis. Vamos co viño branco. Aí, un bo chorrillo. Para aquí para ver. Mexemos. Así. Agardamos a que ferva, evapore a acidez e así podemos continuar. Mientras tanto, a vixera que temos na forma. Quedes ver, e non leva moito, debe levar uns 20 minutos, non? Xe, máis ou menos. Sí, por aí, uns 20 minutinhos. Cando rematemos isto, ides ver eso. Terita. Terita marinera, señores. Vale, é importante que non vos quede separada. Non vos ten pasado moitas veces que vades a comer eso, uns chipirón na súa tinta, unhas luras non tinta, e vedes que está a grasa separada do que é da salsa. Tedes un aceite pringoso por un lado e despois o que é toda a ceboliña, cos chocos ou cas luras, o que sexa, ou cos chipiróns, por outro lado, verdade? É feo. Iso non pode quedar, ten que quedar ben ligado. Pero para iso xogamos coa auga e co viño, é a súa función. Non temos que incorporar nin fariñas nin cousas raras, Isto é cuestión de ter un chisco de paciencia. E despois é comer para diante, é que a verdade é que non ten nada. Ten moita xente que di, non, é que eu llevo unha folla de loureiro, metolle fariña para espesar a salsa, non fai falta. Paciencia, deixar a reducir, e fora. A folla de loureiro, sí, non ten mal ningún, non ten por que quedarlle mal. Vale, ao fin e ao cabo, sabedes que todo marisco e a moito peixe lle poñemos unha folliña de loureiro. Pero non é necesario, de acordo? Vistes unha botiña de auga, despois non me parei en xino, vou perto, vale? Primeiro, agora vedes que está augado, que está a salsa moi solta. Bueno, pois deixamos que volta a ferver. E de lo ver agora.
Do Ribeiro, claro. Viño branco do que vos queirades. Eu creo que era un Monterrey, se non me equivoco. Vou mirar. Efectivamente. Este era unha zona de Monterrey, pero xa sabedes que nos viños blancos, bueno, hoxe podemos presumir de viños. En todas as puntas hai viños bons, en todas as puntas do mundo me refiro, pero aquí temos os viños blancos estupendos. E o que vos queirades. Decidide vos ao vosso gustiño. O que sí que ten que levar ese punto mariñeiro sin un viño branco non, verdade? Non ten chicha. Madre de Deus, que nos pasa todo. Vamos a pulsar despois de aquí, para que vexades. E isto tamén está collendo un aspecto tremendo. De todos os xeitos, bueno, sí, hoxe o viño chegan a todos os lados, non? Pero entendo que haberá nalgúnas zonas donde non teñades acceso aos nosos viños galegos, entón utilizade o mellor viño do mundo. Sabedes cal é o mellor viño do mundo? O que a vos vos gusta. E non hai máis. Se pode costar 1000 euros o viño, que se non vos gusta, non é bo. Entón, é así de sinxelo, señores. Utilizades o viño que a vos vos guste. Bueno, este xa está collendo un aspecto tremendo. E facedelle ben a salsiña, que xa vos digo, ben para o arroz ou ben para as patacas, esta salsiña, cobrides por riba ou mesturades todo, e é festa. E o que lle incorporamos aquí non engorda nada. Así que mirad, ainda coloquedes unha cousa para a dieta. Leva un pouquinho de aceite, cebola, allo, as luras, un toque de viño branco e auga. E sal. Sinxelo, señores, é moi, moi rico. Está casa de piques. Mirad, cando comece a reducir ben. Vale? E nós pasemos así a espátula polo fondo e xa vexamos que a salsiña ven con nós, que deixa un surco, que vemos o fondo da potiña. Home, se facedes unha pota así che de luras non a vais a ver, non? Pero se facedes unha baixa como a que estou facendo eu, en canto fagamos así, porque eu xa estou vendo o surco cando paso, vexades o surco, isto está. Ese é un pequeno truco, non, xa vos digo, se facedes moita cantidade, non o vades a facer, porque non é fácil de verlo. Pero, señores, isto está reducido, e nós temos aquí as nosas luras perfectas, non. O seguinte, maravillosas. Entón, desconectamos a maquinaria, así, vale, e vamos a ensinar como quedou, de acordo? E despois vamos ao fondo. Vamos a ensinar como quedou de pertinho. Vamos a ver. A ver se o Xía vos mostra perfectamente. Sí, vese ben o Xía. Levántase un pouquinho, a ver se non me cae no chan. Sí? Vale. Vedes? E que quede ben ligado. Así que o dito, unhas boas pataquiñas, un pouco de arroz, festa. Sinxelo e rápido. Sin complicarse a ligar. Veña, máis. Vamos ao forno. Vamos á parte golosa. Iso que non son goloso, pero cando salen as cousiñas así, teñen esta boa pinta, este boa aspecto, é unha maravilla. Vale. Deixadme ver, vou cerrar aquí. Así. Perfecto. Mirad, despois ensino vos de perto. Vedes que traballou. Vedes que está cocinado, non se me enterra o dedo, vale? Ten que quedar cremosa, non pode quedar unha cousa demasiado compacta. Se queda moi, moi compacta, ao final, cando metades na boca, non sodes capaces de virar a lengua, porque se fai pastosa. Deste xeito, agora, ao enfriar, porque en quente, non? Que é unha bomba de reloxería no estómago, castañas e chocolate en quente, alucinades. Entón, deixades a refriar, que vai acontecer? Que ela vai coller máis consistencia.
pero vai nos quedar cremosiña, suave. Se a deixades moi cociñada, non tedes maneira humana de comela. Vou por aí. Ensínanos. Ollade que maravilla. Vese ben, Uxi? Aquí, mellor. Sí? Vale, vedes esta maravilla. O que vos dicía, vedes como retembla, pero non está líquida. Quero dicir, está moi quente, é chocolate derretido, hasta que solidifica non colle corpo. Temos a nata, pero xa está cocida, e os ovos, vale? Xa vedes a película de arriba. Co cual, enfriar e fora. Vou espolvorear con cacao. E así, quedanos todo perfecto. Co cual xa vistes. Pouco tempo, 2 receitas. Hoxe fixamos, cuidémolas pola maneira de facer as receitas, cuidémolas facer no momento, non fixo falla, ten nada adiantado e rápido. E agora peneiramos, señores, e a temblar. Vale? Despois, en frío, se queredes, podedes poñer un pouquinho máis. E isto queda para temblar. Agora, para desmoldalo é un pouco cedo, entón non me quero arriscar, vale? Senón, igual se nos vai. Lembradevos, a refriar é para dentro. Primeiro deixadelo así, despois metedelo no frigo, de acordo? Oxe, repaso rápido e boteixo tranquiliños. Comezamos facendo a torta de castañas e chocolate. Por onde comezamos? Triturando as galletas coa manteiga e unhas gotas de esencia de vainilla. A ver se non me esquece nada, Seguimos batendo os ovos co azúcar. Aí mesturamos a pasta de castañas e a marmelada de castañas. Despois, puxemos a cocer, bueno, xa tiñamos cocendo a nata co chocolate. E o que fixemos foi mesturar todo moi ben. Engadimos o noso toque máxico galego, que era licor café, e estiramos a base da pasta de galletas e o preparado todo isto. Ao forno, a cocer 170-180, non máis. Unha vez cocido, espolvoreamos con cacao amargo. Estamos? Ben. As luras. Picamos o alliño miúdo, dourámoslo en aceite, incorporamos as cebolas. Cando estén refogadas, incorporamos as luras, un pouco de sal. Despois vamos incorporando a tinta, o viño e a auga. Xa sabedes que o viño e a auga para ligar ben a salsa e que non vos quede separada, de acordo? E darlle vida. Controlamos ben. Agora, cando debedes de probar de sal, eu non o fago porque queda moi feo estar aí metendo as cousiñas na boca. Pero bueno, probades de sal, se está perfecto, andando. Se non, arreglades un pouquiño. Se quedou pasado de sal, auga, e se vos quedou curto, un chisco de sal. Así que, 2 receitas rápidas e saborosas. Alguna pregunta, Uxía? Non? Temos aquí a jefa que non di que non hai nada, que non nos manda as preguntas. Co cual, 9:15 da tarde, xa sabedes que facemos en directo sempre. Temos sorpresa para a semana que ven, que para a semana que ven acompáñanos Clara facendo as cañitas destas do Carballiño. Así que preparadevos. Vai vir ela porque ela é unha maestra, entón hai que deixar a quen sabe facelas ben. Non, é parte porque é unha persona moi entrañable que me gusta que a coñezades. E que máis temos? Temos outra cousiña máis. Para a semana creo que temos fideos con ameixas, creo, non o teño moi claro. Fideos con ameixas e as cañitas. As cañitas van dar algo de lío, pero para eso temos a nosa marquesa Clara. Entón, señores, se non hai máis preguntas, non? Vémonos o vindeiro venres, lembrade, 8 da tarde, aquí, dende Santiago. Vemos, ata pronto.